estruturas deportivas. O bo estado das contas municipais da Pobra permitirá ao Executivo acometer a reforma do pabillón de Venecia. Destinarán a actuación 314.000 euros dos máis de 700.000 con que conta o remanente de tesourería. Hai un remanente de 721.023,97 euros. Decidimos que parte dese remanente se vaya a destinar a esta obra que é moi importante, da que vai falar a Concelleira de Deportes, geno que ascende a 314.000 euros. É un polideportivo que ten moita necesidade de melloras, entre as cales pois está a cuberta co problema de filtracións. Precisamente a sustitución da cuberta será a actuación máis destacada do proxecto, á que se destinará a metade do presuposto. A cuberta é unha cuberta de chapa, que presenta un montón de problemas, e entón pois se require unha modificación, unha sustitución por unha nova cuberta. Entón, a nova cuberta que se mellora o aspecto de illamento térmico, se unha chapa sinxela por unha chapa cun panel sándwich con illamento térmico para evitar condensacións interiores, e se resolve tamén todos os canalóns que presenta a cuberta actualmente, se van a sustituir por uns canalóns novos de acero inoxidable para evitar fugas e que perduren moito máis no tempo, que agora a día de hoxe xa están presenta un montón de problemas e faltas de estanquidade. Acometeránse ademais unha serie de obras para garantir a accesibilidade en todas as instalacións, sustituindo os escalóns por ramplas e a construción de baños adaptados. E destacar tamén a mellora na accesibilidade, como dixo o técnico. Estará todo pensado para que unha persona que utilice cadeiras de rodas poda entrar, acceder aos baños e incluso lle marcaremos o lugar onde se poda colocar para ver as actividades deportivas. Foi imposible técnicamente facer as gradas accesibles, requeriría dunha obra demasiado importante e que afectaría demasiado a estrutura das gradas, pero sí que habrá pois un itinerario marcado para que unha persona que entre en cadeira de rodas sepa onde se ten que dirixir para poder contemplar unha actividade. E os baños accesibles por fin e tamén a propia entrada. Procederase tamén a sustitución de elementos estruturais en mal estado e a mellora estética do inmoble, con pintado e reforma da fachada e novo alumeado.